O país que queremos. Despedindo 2023, preguntábame que lle íamos pedir os galegos e galegas a Galiza este 2024. Falaba, nesta última análise do ano, dunha fórmula máxica de 4 pasos para un 2024 de suceso. Primeiro, inverter no activo máis grande, no caso das persoas e a mente, no caso do país, a idiosincrasia. Segundo, tomar acción sobre metas concretas. Terceiro, determinación. E cuarto, actitude cívica. Este último paso xurdía da pregunta en últimas que podo facer eu polo meu país. Lembrándome que podo e debo falar en galego, estar informada, ofrecerme voluntaria, asistir a encontros veciñais, participar no debate público con opinión propia, respetar a diversidade e comprometerme na acollida, responsabilizarme das propias accións, formarme e dinamizar a vida económica da miña contorna, saber ver e valorar o tempo e esforzo de quen por min é comprometido, ser tolerante. Algúna vez escoitei a seguinte historia. Ainda non levantara o día cando dous veciños marcharon ao monte facer leña e por algo de estrume. Cando ian chegando a un claro, pareceulles escoitar que se remexía a folla e frearon. Ao pouco, viron un grupo uniformado que marchaba con paso lixeiro, monte abaixo, e só entón decidiron avanzar. Os dous imaginaron que verían chegando ao clareiro e, sen mediar palabra, levantaron o corpo, baixaron ao burgo e deixárono na casa. Era sabido que se penaba duramente tocar os corpos dos paseados, pero eles, que non entendían de política pero si de humanidade, ao ser interrogados contestaron, pareceunos que aínda respiraba. E entre todos, que con cada novo día construímos o país e o pobo que queremos ser. Para fechar este espacio de opinión, pois desde hoxe volvo á área das análises mensuais, quixera lembrarlle a quen me lee que o campión un día foi novato, o mestre, alumno, o emprendedor, empregado, o negocio, unha idea e o sabio, ignorante. A vida como país é un proceso con múltiples caras que todos enfrontamos, pero é entre todos, moi por riba dos resultados deste domingo, da xeopolítica mundial e mesmo das adversidades do cotiá, que podemos coidar e tecer redes dende o respeto e a cooperación para que até dando sal ou brindando un sorriso amável sazonemos un intre a vida do outro.